O Concello de Poio celebrará do 22 ao 26 de xullo as festas de San Xoán, unha celebración que este ano contará cun acto especial para a vila. O día do pregón, o grupo Máis Cantos presentará a danza branca de Poio, un baile tradicional que será representado pola muiñeira de Poio e a foliada de Campelo. E para que algo se consolide como tradicional, pois o que é preciso é que alguén teña a ocurrencia de coreografiar unha peza, escoller unha selección musical, e iso é o que vamos a presentar en o día do pregón. Unha danza branca que vai a ser formada pola muiñeira de Poio e pola foliada de Campelo, que tivemos un pouco a sorte de contar pois con grandes bailaríns. Dende Poio sinalan que poder contar cunha danza propia é un fito histórico para a vila. Hoxe se pode decir que se está facendo historia no noso concello, como ben decía Nelson, pois non tiñamos este tipo de danza e vamos a ser pois un dos concellos de toda Galicia onde vamos a ter pois esa singularidade propia da nosa cultura. O Concello tamén destacou que as festas manterán a súa ligazón coa tradición. As festas de San Xoán non van a perder a súa esencia. A sardiñada, a maxia, as fogueiras, as agrupacións, as orquestas, as verbenas, o baile, eso vai a ser as características especiales de San Xoán. Pero, sobre todo, eu creo que a palabra vai a ser tradición. Aínda que o goberno de Ángel Moldes acaba de comezar a súa andadura, o novo alcalde adianta que as festas contarán con iniciativas propias. Nos próximos días tamén anunciaremos algunhas novidades que van a ter estas festas de San Xoán, porque, claro, van a ter tamén moitas cousas pois son heredadas, contratacións, pero sí que vai tamén a ter, como é habitual, o toque pois do novo goberno, como debe de ser. Ao marxe da tradición, a festa contará coa verbena do venres ao luns. O día 23 actuará a Orquestra Marbella, o sábado Gran Parada e Ritmo Joven, o domingo Panamá e o Combo Dominicano e pecharán o festexo Olympus e os Satélites.